San Valentín, ¿viste? Yo soy como los que cumplen en Navidad que siempre los cagan, ¿viste? Que siempre hacen solo regalos. Un libro pensado para mí, algo que es un lindo cuaderno, pero lo mismo aplica para cualquier mujer o cualquier varón. Ustedes saben que en Latinoamérica el San Valentín no es el hombre regala a la mujer, es San... Estás muteada, Pati, estás muteada. Voy a poner aquí un mute. ¿Ahora sí? Ahora. Ahora, perfecto, vale. Horacio, Alicia, Iván, hola. Rubén, hola, ¿qué tal? Buenas. Julia, hola. Vale. Hola, boa tarde. Moi boas. Boa noite. Sí, aquí xa casi de noite. No, aquí a 2 horas da tarde. Bueno, é o que hai. Estas horas de diferencia. Bueno, ¿Tú vexo que está... Julia, ¿tú estás en Estados Unidos? Sí, en Orlando. Ai, carai. Entón, bueno, ainda máis diferencia horaria. Sí, son as 2 non. Claro, esas dúas. Vale. Vale, claro, collín. Hola, moi boas, Teresa. Vale, e aquí vexo que hai unha tal Alicia Pérez, vale, Alicia que era de antes, Blanca e Claudio. Bueno, Blanca non sei se a vamos a poder ver e Claudio, pois tampouco sei. Se queredes empezamos. Sí. Hola, Pati. Hola. Hola, moi boas. Hola, Teresa, que tal? Bueno, pois comezamos. Preséntome, vale? Eu chamome Patricia Castro Rivas, son natural da zona de interior de Vilagarcía. Bueno, vivo en Vilagarcía de Arousa, pero eu son dunha zona interior de Galicia. Dunha zona interior de Pontevedra, da Pontevedra máis central. De feito, meus pais viven nunha zona na que se reúnen as 4 provincias. Pertenece á provincia de Pontevedra, pero son dunha zona moi central de Galicia. Chamase Vila de Cruces, o meu concello. Agora mesmo teño 40 anos, pero dende os 18 anos levo metida na música, porque a verdade é que sempre foi unha afición para min. Dende moi pequena escoitei a miña nai cantar, e na miña familia hai unha gran tradición de cantareiras. Hola, Roa. Entón, pois, a verdade é que sempre me gustou a música. Empecé con música tradicional galega, pero pouco a pouco, pois, fon afacéndome a escoitar todo tipo de música. O que máis me gustou, a partir da miña adolescencia, pois, foi o rock. Entón, que ocorriu? Pois que no meu entorno non había moita xente que fora rockera, e mulleres menos. A verdade é que o que máis me atopaba era homes que lle gustaban máis ese estilo musical. Con 18 anos marchei de Galicia e me fun a vivir a Cataluña, a unha zona que lle chaman os Pirineos catalanes, e ali conocín o que foi a miña parella durante 18 anos e o que é o pai das miñas 2 fillas. Ali comecei o que sería a miña carreira musical. Foi con un grupo de pop rock. E iso, pois, marcou moito o que sería a miña carreira da música, porque realmente, pois, fixo que me relacionara nun ámbito e que estivera, pois, como moi a gusto co que é ese estilo musical. Bueno, iso é, máis que nada, para facervos unha intro de quen son e como me introducín na música, vale? A ver, que teño aí unha pequena chuletiña. Durante uns 5 anos que estuve vivindo en Cataluña, o idioma que utilicei para relacionarme nesa cultura marroquera, bueno, fixen varias cousas, un festival de rock, etc. Pero o que importa é que eu pouco a pouco me fun introducindo cada vez máis no mundo do rock. E cando me volvín a Galicia,
volvín ca intención de seguir en grupos de rock. Entón, a verdade, pois, tiña 20 e poucos anos, para min era todo moi novo, era todo, pois, como me supoño que a todo mundo cando ten 20 anos, todo é maravilloso, nada lle ves cousas malas. Entón, pois, todos os teus compañeiros son maravillosos, e todas as experiencias son maravillosas, e si tes que un día ir a tocar, pasarte 5 horas e perder cartos, e dá igual. O que conta é a experiencia, non? Realmente, cando tes 20 e poucos anos, e tes poucas cousas que perder, por así decirlo, todo é un aprendizaxe e todo vives de outra maneira. Pero, claro, eu fun medrando ese tipo de cousas, pois, claro, era unha constante. Cambiei moito de músicos e sempre eran músicos homes, instrumentistas homes. E me dei conta, co paso do tempo, que eu era normalmente a única muller. E vos diredes, bueno, algunha vez habría outra muller dentro do que ese círculo? Pois era bastante complicado encontrar mulleres dentro do meu estilo, tanto de rock como de heavy, porque realmente me fun endurecendo máis en sonido. E tanto no público como detrás do público, o que máis me atopaba era sempre homes. Homes instrumentistas, homes que éramos que viñan aos concertos, e as mulleres sempre eran as mozas as mozas dos músicos, as mozas dos que estaban no público, e moitas veces tiñan un papel como vos direi eu, como estou aquí porque me trouxo o meu mozo, pero realmente non estou aquí porque me guste, estou aquí, bueno, porque veño a acompañalo a él. Ás veces non, a veces te atopabas a mulleres que entendían deste estilo, que lle gustaba este estilo, e ese tipo de ambiente facía, por un lado, que eu me sentira como un pouco un bicho raro, porque, claro, xa era unha sensación de, jolín, serei eu a rara, porque me gusta este estilo musical e non hai máis mulleres que lle guste este estilo musical. E, por outro lado, cando se achegaban os homes a felicitarte, a veces ao terminar un concerto, que habías feito ben, pois te decían cousas como que ben o faz, e que o faz como un tío, Entón, ese tipo de comentarios, ao principio a mí me facían, volvo a decir, con 20 anos e pouca experiencia, pois como que non lle das tanta importancia, pero co paso do tempo, pois te acabas dando cuenta de que ese comentario que en algún momento a esa persona lle parece ben, pois a verdade é que non é un comentario nada agradable, porque te están sempre comparando con un home, como se ser un home dentro do que ti estás facendo sea a túa máxima. Entón, pois, bueno, o tempo vai pasando, eu chego a unha formación na que levaba 7 anos, que se chama Meiga, que é unha formación na que nos dedicamos a facer unha recopilación de lendas, de historias galegas, feitas en idioma galego e en clave de heavy metal. Damos aínda unhas cuantas xiras. Eu, tanto da miña primeira filla como da miña segunda filla, pois sigo para adiante hasta o 6º, 7º mes de embarazo. Fago guturais, que é unha cousa bastante rara de ver, sobre todo en Galicia non hai moitas mulleres que fagan guturais, e moito menos mulleres embarazadas que fagan guturais. Xa vos digo que era un pouco un espectáculo para moita xente. Pero o bo de todo isto é que, claro, chegou un momento que ca miña segunda filla con unha bebé, porque se levan 2 anos, eu dixenlle aos meus compañeros, eu necesito parar un pouquiño, parar un pouco, porque a verdade é que, bueno, entre o meu traballo, a música e as miñas 2 fillas, pois é que, chicos, necesito un pouco de respiro. Pero iso foi un punto, porque a verdade é que tal vez así, se non houbera parado en ese momento da miña vida, non houbera feito nunca o proxecto que vos veño a falar hoxe, que é Mulleres Galegas Cañeras. Porque os meus compañeiros, e o que lle pasa tamén a moitos compañeiros homes, instrumentistas, que as súas compañeiras teñen fillos e eles nunca paran. Son elas quen teñen fillos.
e son eles quen siguen na súa carreira musical. No meu caso, pois, parei e os meus compañeiros non me quixeron esperar, por así decirlo. Pero, cando a miña filla pequena tiña un ano e pouco, en 2015, bueno, de 2014 a 2015, xa tiña un ano e medio. Eu tiven tempo porque non tiña grupo. Eu son un cu inquieto, que lle chaman aquí en Galicia. E entón, un día, o meu home mandoume unha mensaxe de WhatsApp e me comentou: mira que acabo de ver. Me enseñou unha entrevista que habían feito na Voz de Galicia, que é un periódico moi coñecido de aquí, en castelán, vale? Pero é un periódico bastante coñecido de aquí, no que lle facían unha entrevista a unha batería de máis de 40 anos que se chama Sonia Albor. Sonia Albor, aparte de ser unha batería moi coñecida, tiña unhas cousas que eran bastante inusuales. A primeira de todo, que superaba os 40 anos. Que mulleres que sexan baterías e que superen os 40 anos, pois hai moi poucas. A segunda, que ela se dedicaba e foi coñecida por ser batería de Brutal Death. E vos diredes, que é iso? Pois Brutal Death é un estilo de música moi potente no que a batería ten que facer isto cos pés, porque vai a doble bombo e vai super rápido, o sea que ten que ser unha persona que controla moito o seu instrumento. Por encima chegou a ser a batería dun grupo moi coñecido aquí en Galicia que se chama Unnatural, dentro dese estilo que estamos falando dun estilo que en Galicia, en España e casi en mitad de Europa, pois é un estilo bastante marxinal dentro da música, porque non é un estilo moi coñecido, non é comercial. Bueno, idesme entendendo ben como vou falando, etc. Vale, guai. Vale, Sonia Albor fixo esa entrevista. Eu lina porque me pasou o meu home, o que era o meu home. Entón, eu me quedei fascinada ca entrevista desta muller. Foi a miña musa, porque decía cousas claves, tan claves que podría haber escrito eu esa entrevista. Porque me sentín recoñecida con cada unha das palabras que le decía. Decía que faltaba visibilidade para as mulleres que nos gusta, que escoitamos este estilo musical ou que practicamos este estilo musical, que era como se fóramos invisibles. E que realmente hainas, pero non nos coñecíamos. E efectivamente, eu non a coñecía de nada. E mira que levaba anos practicando e escoitando e demais, e decía, bueno, increíble. Entonces, eu ese mismo día, bueno, hubo unha pequena cousa tamén, que hai que decir. O meu excompañeiro, o pai das nenas, cando me mandou colleu e dixo, por que non a chamas se montas un grupo de música? Ja, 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 ja. E eu, foi unha cousa así como que me... Como vos direi eu? Aquí é que se di... O lo vou decir porque a expresión me chegou hasta a cona. Básicamente dixen, pero será posible? Ou sexa, a ver, sexamos claros. Me mandas unha entrevista que sabes que me vai a gustar e despois te recochineas. E dixen eu, pois, ao mellor non monto un grupo musical, pero algo vou montar. E, efectivamente, algo montei. Ese mismo día collín e dixen, mira, xa vai sendo hora que nos conozamos. Montei un texto, puxeno en Facebook e dixen, son Pati, gústame o rock, gústame o heavy, gústame o metal, quero conocer a mulleres como a vos que vos gusta e vamos a montar un tema en común, vamos a facer un videoclip dese tema e nos vamos a conocer. Pois mira, recibí a cuestión de, durante ese día, pero durante todo ese mes, foi todo un non parar. Eu o que non pensei é que iba iso a chegar o que chegou. Cheguei a facelo. Non só montei un tema e un videoclip, senón que, ademais, montei todo un making of de como foi conocernos 30 mulleres de diferentes partes de Galicia, montar esos temas, montar esos vídeos en común, que, bueno, que ahora vos lo explicarei porque a verdade é que foi fascinante. O primeiro foi que non tiña nombre. Mulleres Galegas Cañeras
xa vos digo, non xurdeu por algo en concreto de un nombre, xurdeu cunha cousa que foi, por favor, eu quero me unir, quero vos conocer e quero que vos me conozcades a min e quero saber de vos, porque estou farta de sempre ter homes ao meu arredor, instrumentistas sobre todo, e quero me deixar de sentir soa. E iso que eu sentín tan personal, me dei conta que, como din moitas veces, moitas feministas, o personal é público, ou seja, é verdade, ou sea, unha cousa que eu sentía que só me pasaba a min, pasáballe a moitas máis mulleres. E iso foi o que fun conocendo unha por unha, ou seja, primeiro de todo foi facer un grupo de WhatsApp, e a través do grupo de WhatsApp nos empezamos a coñecer. E me dei conta que se fóramos de 20, de 30 ou de 40 anos, todas tiñamos un punto en común, e era que nos sentíamos soas, que nos sentíamos esos bichos raros, moitas veces, que non coñecíamos as mulleres do noso entorno e que todas queríamos facer o mesmo, coñecernos. Entón, o primeiro foi buscar un nome. Decir, vale, e isto como se vai a chamar? O de Mulleres Galgas Cañeras foi xurdeu entre todas. E non é nada normativo. Mulleres, sí, é a única cousa normativa en galego. Pero o de galegas, bueno, hasta certo punto, pero o de cañeras non. Cañeras non é nada normativo. Por que cañeras? E non con, o sea, cañeras con K, porque Mulleres Galgas Cañeras, por que cañeras con K e non con CH, que sería máis normativo, ou cañeiras, que mo chegaron a decir? Pois porque, mira, dentro do que é o meu estilo musical, sempre falamos, vamos a dar caña. Non vamos a dar caña con NH, nin vamos a dar cañeira, ou non sei, sempre decimos caña. E esa ñ, que é tan española, vale? Pois metina aí dentro do proxecto, porque eu falo un galego como que falan meus pais, un galego castrapo, que lle chamamos aquí. Un galego na mezcla do castelán e do propio galego. E aparte é unha mezcla feita da miña zona. Eu son dunha zona de interior na que falamos seseo implosivo, que significa que utilizamos moitas eses do final. Apaga a luz, ou facemos moita geada. Mira, vai recoller as jaliñas, vale? Ese tipo de jalejo, que é un galego pouco normativo, pero é un galego moi falado habitualmente. Cada zona de Galicia ten a súa zona de falar, pero nós que estamos no centro como que pillamos moitas malas costumbres de moitas zonas. Entón, eu a hora de falar sempre falo en galego. Normalmente a xente que me coñece sabe que só falo en galego. E penso en galego, e soño en galego, e escribo en galego, e canto en galego. Pero non é un galego normativo, é un galego de andar a pé, de todos os días. Entón, a hora de facer este proxecto de Mulleres Galegas Cañeras, tamén eu o que quixen foi facer un proxecto no que a música que sacáramos estas mulleres fora en galego, pero nun galego non normativo. Tampouco buscaba que foran normativo. E había moitas destas mulleres que non falan galego habitualmente, porque en Galicia non todo o mundo fala en galego. O máis normal é encontrar castelán falantes. Pero tuve a sorte de que eu, como falo galego normalmente, as mulleres que se uniron ao proxecto, mal que ben, todas acabaron falando galego. Así que podo decir que tamén axudei aí un pouquiño a que o galego se introducira. Pero a ver, vamos a falar pouco a pouco. Como foi unir esas 30 mulleres? Primeiro, 30, que eran moitas. A mí, que o que había feito todo agora era ser unha vocalista dun grupo, como vos dixen, sempre rodeada de homes. E iso que significaba, que estás rodeada de homes? Pois significa moitas veces que te teñen de menos. E vos diredes, por qué? Pois porque eu falo da miña experiencia. Diante do escenario era a que cortaba o bacalao, ou sexa, era a que mandaba.
era a que tiña o micro e era a que falaba. Pero, cando me poñía no local de ensaio, iso non era así. Era a que traía os cafés e era a que non controlaba tanto, porque, claro, tú es que non sabes tanto. Porque, como que pode ser que, ao mellor, os meus compañeiros pensaran que non tiña as mismas aptitudes musicales que a eles, simplemente por os meus xenitais, que tamén pode ser, ou pode ser que habitualmente os vocalistas parece que son como menos músicos que os propios instrumentistas. Pódense xuntar esas dúas características. A verdade é que eu creo que o machismo tamén aí axudou un pouco, non? Vivimos nunha sociedade que é a que vivimos e, pois, eso axudou. Entón, que ocorre? Que eu viña de aí, de que se me fixera sempre un pouco de menos, e de pronto son aquí a jefa, que me chamaban elas, dun proxecto que iba medrando e que se me iban acercando cada vez máis mulleres que tiñan moitas veces moita experiencia, moita máis que a min. Entón, eu fixen unha máxima, mire, díxenlles tanto as que había mulleres que non tiñan ningún tipo de experiencia musical, nunca se habían posto diante dun escenario, e había outras que tiñan moita experiencia, estaban máis que cansadas, me podían a min dar 1000 voltas. Pero eu, dentro do que eu comprendía o que era o meu proxecto, dixen, bueno, este proxecto é meu, eu vou a decidir e eu vou a traballar para que siga para adiante. Vou vos abrir unha serie de cousas, pero a primeira de todas é, aquí me dá igual que ti sexas Susana Seivane, por exemplo, que participou no proxecto, ou que sexas Mercedes Peón. Vouche dar a mesma importancia que seas Ariadna Brandón Muiño, que é unha rapaza que non tuvo ningún tipo de experiencia. Se estás aquí é porque queres participar nas mesmas condicións e para axudar as que non controlan tanto e para axudar as que non saben tanto a darlle visibilidade unhas a outras e a facer este proxecto en común. Entonces, iso por unha parte foi como moi bo para elas. E por outra, o igualalas a todas e o intentar que non sobresalira ninguna, os egos se cortaron. E iso, eu que viña dun mundo no que os egos masculinos, sobre todo musicais, rebordan el vaso, es como, como os direi eu, es que é unha locura. Os egos dos artistas suelen ser moi altos, pero os egos dos artistas masculinos, en comparación aos femeninos, dentro da miña experiencia, sempre vos estou falando, bueno, non hai nada que ver. Por que? Pois non o sei, volvo a decir, a sociedade como é, nos invisten desta forma, eu non falo de quen é mellor nin de quen é peor, eu falo da realidade que eu viví. Pouco a pouco vamos avanzando e eu digo, vale, e como conseguimos todo isto de conseguir gravar os temas, gravar un videoclip, facer un making, como conseguimos os cartos? Entón, ocorreuseme facer unha crowdfunding. A crowdfunding é unha forma de conseguir cartos, vender o teu produto antes de que chegue ás mans do que son os propios compradores, e de ter pequenos mecenas. Conseguín, pois, facendo, pois, mira, se nos apoias neste proxecto que queremos facer, pois, che vamos a dar ou unha descarga do vídeo, ou unha descarga do tema, ou unha descarga, ou che damos físicamente un CD, un vídeo, unha camiseta, como, por exemplo, esta que anda por aquí, vale? Camisetas. Iso que significa? Pois significa que me tuven que, sí, por aí hai outra, de cor negra. Significa que para sacar todos esos produtos, pois eu durante a miña carreira fixen diseño gráfico e me tuven que buscar eu a vida para facer carteles, para facer as portadas dos CDs, etc. Entón, pois, toda esa experiencia a volquei neste proxecto. Ou seja, tanto os CDs como o DVD, as carátulas, as camisetas e demais, pois son todo traballo meu. Quen traballou no crowdfunding, pois fun eu. Por qué? Pois porque, por unha parte, ainda que eran 30 mulleres, éramos mulleres que non nos coñecíamos de nada, eu non sabía a súa experiencia personal, funas conocendo a todas, pouco a pouco,
pero, lóxicamente, non lles iba a pedir a plenas desconocidas que se me puxeran a traballar, sabes, horas e horas, sin ningún tipo de remuneración, e entonces ese traballo me lo comí yo. E como ese traballo mo comín eu, era eu a que mandaba, non queda outra. Así foi a cousa, vale? Non é que non fora unha democracia, que eu sempre que puiden fixen o posible por pedir a aprobación do xeral de todas elas para levar a cabo cousas. Pero, bueno, lóxicamente, quen levaba os mandos era eu porque era a que estaba sacando para adiante o proxecto. Entón, chegou o momento de que xa temos toda a crowdfunding montada, chegamos a superar a crowdfunding, nos deron máis cartos dos esperados, temos cartos para montar 2 vídeos, 2 cancións e un making. Conseguín a produtoras audiovisuales que tamén foran mulleres, o sea, que aquí o produto en xeral está todo feito por mulleres, menos o técnico, que me foi moi complicado topar unha técnica de estudio. Conseguina, pero se me botou para atrás no último momento. Entón, pois, o único, el bienaventurado tú eres entre todas as mujeres foi Zoilo, que foi o estudio onde fixemos esa grabación. Chegou o día e iso foi, como vos direi eu, o mes anterior había conseguido xuntar e facer. Eran 2 cancións e xuntei na provincia da Coruña, que era onde se me unían o grueso de instrumentistas, xuntei e fixen un grupo de mulleres. Me xuntei con elas, dixenlles, vamos a facer 4 ensaios. En estos 4 ensaios vamos a sacar para adiante unha canción. Eu vou vos a traer a letra. Xuntámonos no primeiro ensaio, sacamos os acordes do que foi a primeira canción, gracias a Maite, que foi ela que entrouxe os primeiros acordes á guitarra, con Nieves, que estaba na batería, e con unha rapaza que se chama, agora me vai acordar, bueno, cunha baixista, bueno, con 4 rapazas na zona da Coruña montamos a primeira canción que se chama Somos. En Somos, eu fixenlles a letra, a melodía da letra, no segundo ensaio, no terceiro ensaio practicámola e no cuarto ensaio viñeron o que serían as vocalistas todas, eran 17 vocalistas, a practicar cada unha das partes. E xa está. Na zona de Pontevedra, aínda máis pequeniña a cousa, foron 3. Violeta, Lucía e Rose. A Virgi Rose. Elas 3 tamén montaron un tema que foi RGK. E eu fixenlles a parte de voz e a parte melódica. 4 ensaios e o día que lles dixen viñeron as vocalistas a preparar os 2. Por que eu fixen as melodías vocais? Pois por dereitos. Por dereitos que é moito máis complicado, por así dicilo, a hora de poñelo, cando ti vas a gravar unha canción, ti tens que poñer quen fixo a parte de instrumental e quen fixo a parte de letra. Entón, neste caso, para que non houbera problemas de dereitos legais, eu fixen tanto unha como a outra, o que serían as letras. Así, ningunha delas, por así dicilo, tiña que decir, no, é que cuidado, a letra é miña, non, a letra era miña, pero eu accedín para todas. De feito, cada unha delas tuvo que poñer que a súa voz e os seus dereitos de imaxen iban a ser cedidos a mulleres galegas cañeras para a súa reproducción. Por que? Porque era un proxecto sin ánimo de lucro. A miña intención era facer isto non para sacarme eu lucro, pero tampouco para que ningunha delas se sacara lucro. E ao mesmo tempo para que calquera delas puidera coller esa canción e podela facer cos seus compañeiros músicos nos seus grupos, que non houbera problema. Entonces, eso que parece tan insípido, tan raro, pois, aínda que non o creades, é unha cousa bastante inusual, porque aquí todo o mundo se quere sacar cartos, de lo que sea. Entonces, facer un proxecto destas características, pois, sí, chamou a atención, sobre todo a mulleres como Mercedes Peón ou Susana Saibane, que están moi acostumbradas
a participar en proxectos onde se queren aproveitar da súa fama. Eu xa dixen, o máximo que quero é que veñan periodistas porque vos veñen a ver a vos, pero é lo máximo. Bueno, chegamos ao momento de ir a gravar e imaginade, 30 mulleres. Temos solo 3 días para gravar eso. No primer día gravamos as dúas partes instrumentales das dúas cancións, ou seja, que foi, eu tiña un horario así, machacadito, tes 2 horas para gravar a batería, despois ten a outra, despois ven a baixista, despois ven a guitarrista, despois ven a outra. E, por favor, tedes que vir no voso tempo exacto, porque, mentras se vos grava, vais vos a gravar para o vídeo e despois, cando salides a gravar o vídeo, ténsevos que facer unha mini entrevista para montar todo no making. E ten que ir todo mallado, que lle chaman aquí. Unha cosa tras outra. Vale. O día seguinte, seguimos cas instrumentistas e no último día viñeron o grueso, que eran as vocalistas, o máximo. E tamén tiñan que ir cada unha por unha, porque era, por así decirlo, era fundamental que ninguna tardara. Que ocorreu? Pois como en todos os proxectos, sobre todo cando os proxectos están feitos con boa fe, pero sin moitos cartos de por medio. Que me fallaron 6, non unha nin dúas, 6 mulleres. E tuven que refacer moito no último momento, pero aínda así saleu todo para adiante. E despois, durante uns 4 días máis no mes, estuvemos facendo o que sería a produción desos 2 temas. Quedaron moi ben, eu a verdade que quedei moi a gusto, quedeime un pouco hasta arriba do produtor musical, as cousas como se chaman, pero como ao mesmo tempo o Zoilo foi o noso mecenas, non nos quixo cobrar nada, pois hai que decir que fixo un excelente traballo e que tampouco lle vou a pedir máis, sabes, as cousas como son. Pero, bueno, a verdade é que quedei moi contenta. Despois veu terminar o que sería o making of, que a verdade é que é moi interesante. Se o queredes ver, dura 20 minutos, e ides a ver a todas as componentes do grupo de Mulleres Galegas Cañeras, cada unha ten a súa pequena participación, cada unha di por que se meteu no proxecto, e a verdade que foi pois moi emocionante vivir esos momentos con todas elas, moi emocionante. Eu intentei, pois, o que puiden, pagarlles a comida eses días, que a hora de, que bueno, que se había moitos desplazamentos, a veces puden pagar, a veces non. Non tiña cartos para todo, eran 2.400 euros o que conseguín, e con 2.400 euros fixen o que puiden, vos lo aseguro. Pagar os CDs, pagar as camisetas, pagar o que foi desplazamientos, pagar comidas e bueno, e todo o que foi despois a presentación. A presentación foi moi chula. Eu quería presentar o proxecto na antesala do Día da Muller, que é o 8 de marzo. Presentei no día 7 de marzo de 2015 nunha sala que foi mecenas do proxecto que se chama Sala Transilvania de Vigo. Foi moi bonito porque non estivamos todas, porque a verdade é que houbera sido complicado estar todas, pero éramos 15 mulleres en riba dun escenario. Estivemos durante 3 horas, presentamos os 2 temas, falamos do que habíamos feito, vimos os vídeos, se xuntou moita xente e foi a verdade que moi bonito. Creo que para todas as mulleres que estivemos, aínda a día de hoxe, sigue sendo, bueno, moi bonito e moi especial recordar ese día. Bueno, aparte de que me fixeron chorar moitísimo, eu que teño fama de dura, de heavy e de rockera, me fixeron chorar moitísimo, vamos, porque me deron moitas gracias e eu, a verdade, pois, supoño que con toda esa voráxine, porque comprendede, eu estaba nun momento, tiña unha filla pequena, outra filla aínda máis pequeniña, de 3 e de 1 ano, o meu grupo se acaba de desfacer porque, según eles, eu lles había fastidiado o rollo a ter outra filla, me sentía como vos diría eu, como moi fora de lugar, e como que os meus compañeiros homes contaban un pouco comigo, me botaban a culpa e de pronto me embarco nesta aventura de conocer todas estas mulleres que as súas vidas tan impresionantes,
que me atopo moitas veces con mulleres que, como a min, teñen fillos e xa non poden seguir porque non teñen apoios do seu entorno. E de pronto, todas estas mulleres me digo mismo, é que guai que hayas feito isto, que salga isto para adiante, moitas gracias. E é que foi totalmente emocionante porque me fixeron sentir moi ben comigo mesma. Me fixeron sentir que realmente valía. E todo o que non, ao mellor había feito a miña familia ou as miñas amistades en determinado punto me fixeron sentir estas mulleres, cada unha deles. Entonces, para min, o proxecto me dou moitísimo, pero moitísimo, moitísimos aspectos da miña vida. E como me dou tantísimo, pois non quixen terminalo aí. De feito, dende 2015 ata o de agora, que xa levo 6 anos, sigo co proxecto en pé. E sigo co proxecto en pé porque cada unha destas mulleres que conocín xa son como parte da miña familia. Ou seja, ninguna se quixo baixar do carro, ao contrario, dende fai 6 anos para o de agora, coñecí moitísimas máis mulleres. Fixen moitas máis cousas que agora vos falarei un pouquinho máis, xa non tan extensamente, porque xa vos presentei o que é o proxecto, pero para que entendades que foi totalmente emocionante e que a día de hoxe, de 30 mulleres que empezamos, pois xa somos máis de 100. Que sigue crecendo, sigue medrando, porque a verdade é que xa non ten parada. Algo que me dixo a miña exparella e o promotor con ese WhatsApp de a ver, por que non faz un grupo? El tal vez nunca pensou que pasaría isto. De feito, unha das cousas por la que me cheguei a divorciar foi por facer este proxecto, porque el nunca entendeu que eu fixera este proxecto, me chegou a botar en cara que eu había roto a miña familia, me chegou a botar en cara de que eu había roto a súa tranquilidade e que me estaba convertindo nunha feminista chunguísima. Pero eu a día de hoxe podo vos decir que me fixo crecer moito, moito como persoa, coñecer tantísimas mulleres na mesma experiencia personal que a mí e, sobre todo, pois, axudalas a que non se sentiran soas e axudalas a que viran que realmente, se queres facer algo, xa non só a modo musical, que vas a poder apoiarte en outras mulleres. E bueno, sí, me convertí nunha feminista. É o que hai. Pero, bueno, a moita honra. Estou, vamos, totalmente encantada de haber encontrado o feminismo e de que o feminismo me hubiera encontrado a min a través deste proxecto que non naceu como un proxecto feminista, pero que sí que nace cunha clara vocación feminista, que é dar visibilidade a mulleres. Bueno, vou a parar un momentiño porque sei que vai agora a facer aí o cambio, non sei se sigue, se non. Rubén, isto como é? Porque eu non sei. Ahora a 40 minutos para e teño que volver a iniciar ou como isto? Sí, ahora en un minuto se corta, se para y después a las 21 comenzamos nuevamente. ¿Sí? Vale, pues moi ben. Continuás. ¿Qué es falar da laringe? Palabras da laringe, ¿qué quiere decir? Como da laringe? Non. Da laringe non dice nada. No entendí entonces que los vocalistas falaban que en España no es normal. Bueno, gutural. Gutural, sí. O gutural é un tipo de en vez de facer melódico, la, faise, Xónase máis con isto. Xónase máis que a garganta. Bueno, fixo así moi raro, pero para que entendades así. Básicamente eso. E ese tipo de gutural non é normalmente moi normal en vocalistas mulleres. É máis utilizado en vocalistas homes. O que pasa que en diferentes estilos como death metal,
que é un estilo que eu me gusta e me movo bastante, ainda que hai outros, pois utiliza moito ese tipo de voz, que son como moi agresivas. Fálase pouco melódicamente e cántase moito guturalmente. E eu, pois, domino os dous, o melódico e o gutural, cousa que non é nada habitual, porque normalmente os vocalistas que son guturais só fan gutural, e os vocalistas que fan melódico só fan melódico, que xunten as dúas cousas